1.033.000 euros. Esa é a cantidade que o Concello de Pontevedra inverterá no saneamento das parroquias de Salcedo e Lourizán. Na primeira, o Goberno Municipal levará a cabo un proxecto de ampliación da rede valorado en 680.000 euros. Con el darase servizo a 52 casas do Xistro, a Almuíña, o Carballo do Pazo ou a Ruibal. O investimento por vivenda ascende a 13.000 euros. Xa non é o custe económico, que ten un custe económico importante, pero entendemos e sabemos que este ano o que vamos a facer unha aposta por termos servizos no rural, senón as dificultades que implica un proxecto como este. Para que vos fagades unha idea, para este proxecto foi necesario obter permiso de 55 parcelas privadas, máis parcelas das vivendas servidas co proxecto. A Xunta de Goberno local aprobou tamén esta mañá o proxecto da parroquia de Lourizán. Alí o Goberno municipal destinará 353.000 euros para a ampliación da rede, dando servizo así a 14 domicilios. Este proxecto supón un investimento de máis de 25.000 euros por vivenda. Neste caso tamén é necesario tramitar permisos ou obter permisos de paso particulares, neste caso 8, vale? E tamén cruza doblemente sobre a ponte, sobre unha ponte na PO 11 e unha das canalizacións vai a ter que cruzar debido a que hai unha cota por riba do mesmo. Este dobre cruzamento tamén se solicita permiso ao Ministerio. Estes dous proxectos súmanse aos que xa están rematados nas parroquias da Canicouba, Mourente, Ponte Sampaio e Bora. Justamente nesta última, o Goberno municipal comezou onte a executar as obras de abastecemento e saneamento valoradas en case 7,5 millóns de euros.